O sector pesqueiro galego pode beneficiarse de máis de 1,6 millóns de euros en asudas para poñer en marcha proxetos innovadores. Esta cantidad enmarcase en na convocatoria de 2021 destas achegas cofinanciadas polo Fondo Europeo Marítimo de Pesca, que se publicarán nos vindeiros días no Diario Oficial de Galicia. A Consellería do Mar pon a disposición do sector pesqueiro máis de 1,6 millóns de euros en asudas para desenvolver proxetos innovadores. Esta cantidade, que se distribúen anualidades 2021 e 2022 en marcas en a convocatoria de 2021 destas achegas cofinanciadas polo Fondo Europeo Marítimo de Pesca, tal e como recolle a orde que publicará o Diario Oficial de Galicia nos vindeiros días. Poderán otar a estes apoios os propietarios de buques pesqueiros e as súas organizacións ou asociacións que conten coa colaboración dun organismo científico que desenvolva as operacións e valido seu resultado. Terán a consideración de organismo científico ou técnicos incluídos no registro creado ao Aveiro do Real Decreto, polo que se regulan os centros tecnolóxicos e centros de apoio á innovación tecnolóxica. Tamén poderán validar os resultados, os organismos públicos de investigación indicados na lei da ciencia, a tecnoloxía e a innovación, os recoñecidos pola normativa propia das comunidades autónomas e as universidades públicas e privadas ou entidades do sector público que desenvolvan actividades de MAis deMASI. Esta convocatoria comprende dúas liñas de axúuda diferentes, unha delas é para proxetos innovadores que busquen desenvolver ou introducir produtos e equipos procesos e técnicas ou sistemas de xestión ou organización novos ou perfeccionados e a ela destínanse 810.000 euros. A outra liña de axudas conta con 800.000 euros en focas a operacións innovadoras relacionadas coa conservación dos recursos biolóxicos mariños que contribúan á eliminación gradual dos descartes e as caturas accesorias e a introdución de técnicas de pesca perfeccionada e de artes máis selectivas.